Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O incrible Torradamán. Que gustache? Nada, parezo un... Saco de esterco. O que? Se visita o centro de xardinería Golmar, pode ganar un dos nosos 100 sacos de esterco. Stevie, faltan 2 días para o concurso de disfraces anual de Torre Iogur e aínda non atopei o disfrace ideal. En que estabas pensando? Non sei, podía ir de esponxa. Saca dai! Crees que alguén lle faría casa a unha esponxa que fala? Osmar, dime cal é o soño da túa vida? Que Josi mire para min. Fáloche de disfraces, Osmar. Cal é o disfrace que sempre quixeches poñer? Se cadra... un de superherói. Xa, pero unha persoa normal nunca asociaría unha rebanda de pan mol cun superheroe. Ese disfrace só provocaría risas. Moitas grazas. Porque todos sabemos o feble e cobarde que és, no fondo. Grazas, non? En serio? No fondo, e tamén na superficie. Vou botar unha ollada aí atrás. Iso sen mencionar que és un zoupón. E agora que o penso, vin cousas máis atractivas pegadas á sola do zapato. Ola! Ai! As mulleres tolean por min. Non. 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 Non! Ai, non vou dar atopado un. Espera, que é isto? Santo panadeiro! Este é perfecto! Stevie, das nos. Sei que non tes vergonza. Segundo os meus cálculos, as probabilidades de que Stevie sinta vergonza son de 1 entre 3720. Non me fales de probabilidades. Como queiras, e logo, Osmar, de que vas disfrazado? Quen, eu? Pois vou desvelar a miña esencia. Son un superherói. O que? Vas loitar contra o crime vestido cun pixama? Fuches ti quen me animou a facelo. Pensei que falabas de broma. Como cando me dixeches que eras alérxico á noz moscada. Porque son alérxico á noz moscada. Daquela é mellor que non comas máis xeado. É posible que che botase un pouco de noz moscada mentres estabas distraído. Perdón. Estás lista? Estou! Que ninguén se mova do seu paquete. Se algún de vós, pans falangueiros, fai un movimento, son capaz de enchuparlle ata a última migalla valorenta do seu receso, corazón. Está claro? A quen quero enganar? Ten razón Stevie, non son un superherói. Vou guindar con este disfrace. Igual o miro de esguello por última vez, pero sen cambiar de idea. Oh, pois cambiei de idea! Xa é hora de que o mundo coñeza! Torradamán! Vale, atendédeme, empezade a valirar os petos. Quero ir con mamá, quero ir con mamá. Mirade o que acaba de sair do baño. É un paxaro, é un avión, É ridículo, calquera pode ver que... Pero Torradamán! Que opinades agora de Torradamán, compañeiros? Salvaches no la vida! Que fixen o qué? De que me estás falando? Ei, as mans quietas! Este disfrace é meu, vai comprar un, quiero! Un defensor misterioso detén os irmáns Tarantela. Unha testemunha afirma que é Torradamán. O mundo agarda con ansia a próxima intervención deste misterioso heroe cuadrangular, Torradamán. Perdiche o espectáculo, Moldi. Que espectáculo? Desapareciches xusto cando entrou Torradamán e inmobilizou os 2 atracadores cun golpe. Foi incrible, unha fazaña extrema. Sí, o caso é que... Cala, Osmar, que non estabas ali. Como che dicía, cando estaba a piques de reducir os atracadores coas miñas avanzadas técnicas de Kung Fu, apareceu de súpeto Torradamán e dixo... Eu son Torradamán! O que? Non dixo iso. Stevie, eu son Torradamán, eu! Ti, Ai, toleaches de todo. Tiven que ir ao baño polo da alerxia, e cando saín do baño... Osmar, non me amoles. Pero é certo, eu... Non che cadra mellor ser Batman. Voucho demostrar, volvo de contado!
Que che pasa, Osmar? Esqueceuche o batcinto. Señor Max, Onde se meteu Osborne? refires a Osmar? Como sexa, tedes sen pagar 15 multas por infraccións e vou quedar aquí ata que as paguedes todas. Es ti! Sí, era o que che quería dicir. Que sorte, Torradamán. Oxalá estivese Osmar aquí para coñecerte. Son un grande admirador teu. Era o que me faltaba. Non é certo, mira. Club oficial de fans de Torradamán, de 3 a 8 anos. Stevie, repítoche que eu son Torradamán. Perdoa, Torradamán, non é que sexas feo, pero asemellaste moito a Osmar. Son Osmar. O que? Torradamán é Osmar. Xa verás cando yo diga a Osmar. Stevie, xa sei que che custa, pero escoita con atención. Eu son Osmar! Sempre o souben. Hey, se és un superheroe, vas necesitar un compañeiro. Velaquí tes a Maravilla Amarela. Ai, non, eu só quería ir a unha festa, era tanto pedir. Venga, Osmar, pensa na fama, pensa en Josie. Nin sequera sabe quen son. Pero sabe quen é Torradamán, ou? Imagina o que pasaría se soubese a verdade. Vamos, temos que ocupar os titulares da prensa para impresionar o amor da túa vida. Pero eu... Genial! A alguén que mallou nos irmáns Tarantela e no señor Max non lle custará nada reducir uns rateiros da rúa. Sabes unha cousa? Tes razón é todo. Un momento, mallei no señor Max. A cousa non vai quedar así. Bos días, señoritas. Lucy, mira quen está no edificio. Non me digas que non o recoñeces. Torradamán, o meu heroe preferido. Pois eu... Non esqueza o seu fiel compañeiro, a Maravilla Amarela. Asinasme un autógrafo. Torradamán, mañá hai unha festa de disfraces en Torreiogur. Queresme levar? Torreiogur Praza. Quero, pero non te convidou alguén do edificio? Por exemplo, un veciño ben educado e sen pretensións. Por exemplo, alguén como Osmar, o do apartamento 303. Quen é ese? Non me soa de nada. Tranquila, Torradamán levarate encantado á festa de disfraces. E a ti, gustaríache vir avec moi? Non, naturalmente que non, vaca amarela. Pero gustaríame ver como fracasan os plans de Osmar e daquela direi que sí. Teño imán para as mulleres. Verémonos na festa de disfraces, señoras. Agora imos loitar contra o crime. Au revoir. Sí, loitar contra o crime, que é o que fago eu. Torradamán en acción. Non me digas que che parece real. Sí, xa o sei. Imos ir á festa de disfraces de Torreiogur con Torradamán e a Maravilla Amarela. É un soño feito realidade. Ai, vale, réndome. Pero un pesadelo ven sendo un soño, así que... Uns heróis enmascarados salvaron o meu gato, afirma esta baguette. Óscar, a estrela de migallas de outono, fará de Torradamán na nova película de Spielberg. Anciá mareada por ler titulares rotatorios. Hoxe a noite o mundo enteiro verá que és un perdedor, Torradamán. Boto de menos a Osmar. Desapareceu. Non quero dicir... Anda, Lucy, imos buscar algo de beber. Benvidos á festa de disfraces de Torreiogur. Vexo que hai xente famosa entre os asistentes. Temos polo menos 3 pans de centeo escarlatas, pero o grande heroe da sala é Torradamán. Boas noites, amigos. Gozade da festa e non vos preocupedes de nada. A miña presenza é sinónimo de seguridade. A miña presenza é sinónimo de seguridade. Bla, bla, bla. E quen vai facer que ti te sintas así? Torradamán ou ela? Ela quen? Non te referirás a min? Ai, vai a cabeza. Torradamán, socórreme. Quen és? Son o Jockster. En serio, non se che ocorreu outro nome? Mira, Joster, rematou a broma, porque se non soltas a Josie, supoño que terei que facer algo. Sí, ataque de papel letal, rebanda queimada. No! Multa por non limpar os zapatos ao entrar no portal. Ei, como vai a cousa, compañeiro? Estou farto dese mamalón. Misión cumprida, xa podo dar media volta. Adeus, e non esquezas... Ai, pagalo a lugar. Moi ben, Jockster, escoítame. Suxíroche que comeces a practicar a meditación nun ambiente relaxado, ou que fagas calceta, ou que vayas a un balneario.
Grazas a todos. O do balneario pareceume un bo detalle. Xa basta, Joukster. A próxima vez que vayas cometer un delito non utilice las multas da comunidade como munición. Ou debería dicir, señor Max. Ei, non é para tanto. Só quería asustar un pouco a Octopus. Octopus? Voulle deixar as cousas claras, señor Max. Chámome Osmar. Como sexa. A quen quero enganar? Recoñezo que non son un herói. Por suposto que non. Hai que ter menos luces ca un saco de carbón para pensar que o es. Vaya, que cabeza! Non creas que esquivache las multas, Odín. Hei de volver. Que son Osmar. Como sexa. Creo que a miña carreira como defensor da lei rematou. E o premio de mellor disfrace da festa é para... Torradamán! Ganei! Polo gran panadeiro, que alegría! Doulle as grazas en primeiro lugar a min, a Academia e... Vaya, daquela era Óscar todo o tempo. Está como un tren. Segundo os meus cálculos, eu tiño 99,99% de probabilidades de ganar. Pobriño, por que non choromicas un pouco? Non vos burledes. Cando me cabreo non é agradable terme diante. O incrible Chorón desmonta unha festa de disfraces.